Arcadio leva na cerna do seu espírito unha especie de exilio íntimo, de exilio fondo. E esa poesía exílica non hai que confundila co exilio que cantan determinados poetas, concretamente aqueles que tiveron que fuxir da ditadura franquista, como foi o caso de Luis Seoane ou como foi o caso de Rafael Alberti. Nada ten que ver cun exilio máis profundo, ten que ver con que todo home de sensibilidade, todo home de cultura, todo home que se faga preguntas importantes sobre a existencia, sobre o porvir, sobre a xustiza, sobre a igualdade, é un desterrado. Poucas veces se encontra acougo, poucas veces se encontra a convivencia. Ese vivir nese desterro íntimo é o exilio desde 1967 en que se instala en Valencia como profesor de instituto Arcadio López Casanova. E chega Arcadio que xa volve a Galicia, cando volve son as vacacións. E Arcadio que marchou para fora, para o Mediterráneo, cun caudal lingüístico extraordinario, 2 anos despois, 5 anos despois, 20 anos despois, aí están os seus libros, regresa con un caudal lingüístico máis rico. El, en Valencia, vai perfeccionando o seu idioma, vai construindo o seu idioma coas lecturas, coa meditación, co estudo. E recórdame 2 casos máis, e son 3 os que hai na literatura galega. O primeiro foi o dun ourensán nado en Celanova, chamado Curros Enríquez, a quen, en certo modo, o seu pai moi severo, un escribano, bota da casa cando el tiña 15 anos. Refúxiase nun forno de panadeiros en Ourense e non sabemos como chega a Madrid. E desde os 15 anos vive fora de Galicia. Pero aos 15 anos el tiña tan interiorizado o galego que, estando en Madrid, no ano 77, convocas un premio de poesía e lévao el con 3 poemas. Un deles, un poema religioso no que el non cree. El sempre creeu, el non creía moito na Igrexa, creía en Deus, e creía esencialmente no catolicismo. Sí, non creía moito na Igrexa. E cando escribe a Virxe do Cristal, probablemente escribe o poema religioso máis conmovedor que se teña escrito en calquera idioma. E non só conmovedor, senón dunha riqueza lingüística. Eu leo a Virxe do Cristal cada 15 días. Cada 15 días para reconfortarme, para reaprender o meu idioma. É asombroso que un home como Curros Enríquez conservase, un home que viviu toda a súa vida fora, en Madrid, na Habana, onde morre no ano 1908, conservase o idioma como o conservou, precursor de Arcadio. E entre Arcadio e Curros Enríquez está Neira Vilas. Neira Vilas vaise aos 20 anos para Buenos Aires. Neira Vilas leva o fardel das súas palabras de Grés, en Vila de Cruces, provincia de Pontevedra. Pero esas palabras foinas acariñando, esas palabras foinas agarimando, e a partir de aí empeza a ler, empeza a falar, e o idioma empeza a medrar, o idioma empeza a enriquecerse. E cando un lee Memorias dun neno labrego, que el publica no ano 61, cando xa levaba ali máis de 10 anos, un queda asombrado de que un home fora do ámbito do seu idioma, fora da patria das súas palabras, teña un idioma tan rico, tan vivo, tan fresco. Pois ben, isto volve a darse anos despois ou décadas despois no caso de Arcadio. Pero o de Arcadio máis ben pola vía do estudo, pola vía da reflexión, pola vía dun home que sabía moito de poesía e que sabía de memoria casi toda a poesía medieval galega dos séculos XIII e XIV,
que sabía, obviamente, a poesía do XIX e a poesía do XX, porque esa riqueza formalística que vimos nos tres poemas que acabamos de escoitar é a riqueza que ten alguén que aprendeu o galego máis que en Lugo no Páramo, señor alcalde. O Páramo existe na literatura porque están os poemas de Arcadio. As palabras crean os territorios. O Páramo non existiría, en certo modo, o respeto para a xente dali, se non existisen os versos de Arcadio. Aí está o Páramo xa no seu primeiro libro. O seu primeiro libro, señoras e señores, 1967, que se titula Palabra de Honor, Luís González Posar. Se cadra, nin siquera estabas pensando cando decidístedes na Fundación Insua dos Poetas homenaxear este ano a Arcadio, que empezou a súa biografía de poeta, de gran poeta, un libro que se titula Palabra de Honor. É certo que hai un folletiño titulado Sonetos da Esperanza Presentida, 2 anos antes, do ano 65, pero o libro é Palabra de Honor. Probablemente en España un dos 2 ou 3 grandes teóricos do feito poético. No ano 2001, a editorial Galaxia publicou un volumen de máis de 600 páxinas que se titula Dicionario de Análise Literaria. É certo que no subtítulo aclárase que ese dicionario examina textos literarios, textos líricos, concretamente en galego, tanto en galego medieval, 13-14, no galego dos chamados séculos oscuros, 15, 16, 17, 18, e no galego do 19 e do 20.